Eu creo que viven vostedes instalados na simulación permanente, que non hai orzamentos. Fotiño co señor Jorquera e señora Beira para que pareza que aquí hai diálogo, que non hai convenios coas entidades, unha medalla con algunha delas, que non se pagan as axudas do Presco, pois anunciamos outro. E así, 20 meses. A pandemia require un plan e os plans nos concellos se chaman orzamentos. Este concello non ten orzamentos este ano. É a única das cidades galegas que quere voluntariamente afrontar 2021 sen orzamentos. Bueno, non. Ourense tampouco. Noraboa, señora Rei, por poñer este concello á altura do concello que goberna o señor Jácome. O día que se nos anunciou iso aquí en outubro no pleno, por sorpresa, se dixeron dúas cousas que eu non quero deixar pasar. A primeira foi que se cualificou o diálogo entre as forzas políticas de performance. Eu creo que iso é unha caricatura e unha falta de respeto que exixe unha desculpa que aínda segue pendente. A segunda foi que non habería orzamentos porque en 2021 os ingresos do concello se ian ver mermados a consecuencia da pandemia. Nas mesmas datas en que se nos dixo iso a nós, o goberno tivo que render contas diante do Ministerio de Facenda. E a alcaldesa o que lle comunicou ao Ministerio de Facenda é que os ingresos en 2021 do Concello da Coruña se incrementarían un 2,6%, 6,5 millóns de euros máis que o ano pasado. Dos cales, 5 millóns proceden dun incremento de ingreso corrente e 1,5 millóns de venda ou ben de patrimonio ou ben de aproveitamentos ou dereitos de alguna clase. Creo que iso merece unha explicación. Ou ben se nos mentiu a nós, ao conxunto da corporación, ou ben se lle mentiu ao Ministerio de Facenda.